Ben, boa tarde, moitas grazas por estardes aquí, tamén os que nos acompañan a través de internet para asistir a esta xornada Moldes da Memoria, como se fixerse falta recordarnos que ten que estar na nosa memoria, non? Unha xornada que se celebra no mes de novembro, casi coincidido tanto co seu nacemento, porque creo que mañá o día do aniversario, como tamén moi próximo do aniversario do triste falecemento, non? É unha xornada organizada pola Sección de Creación e Artes Visuais do Consello da Cultura Galega, que coordina, como todos sabedes, Manuel Quintana, que lle agradezo unha vez máis a contribución da sección as actividades do Consello e, desde logo, a súa presenza aquí para falar da actividade de hoxe con maior autoridade do que podo facer eu. E tamén nos acompaña Carmen Díaz Cacheda, que realmente foi quen coordinou a xornada de hoxe, que lle agradezo tamén esa contribución e ese esforzo. Nos no Consello da Cultura Galega procuramos sempre ter un abano grande de persoas implicadas, unha especie de rede de voluntariado extraordinaria que a que participa nas nosas seccións, nos nosos arquivos e nas nosas comisións, e que co seu esforzo, coa súa participación, fan que a máquina realmente estea andando e que podamos ser o punto de encontro de todo o ecosistema cultural desde múltiples perspectivas, desde múltiples formas de actividade, desde múltiples maneiras de estar implicados neste grande ecosistema cultural. Por tanto, grazas por esta xornada, que espero que sexa o gusto de todos os participantes, e digo tanto os presentes como os que están na distancia. Con iso vou rematar xa para darlle ocasión a eles a que realmente fan a presentación da xornada. Só quería dicir, e eu entro no capítulo de propaganda, que a propia sección de arte para este mesmo mes ten aínda programada unha xornada dun ciclo que se chama Entre unha disciplina calquera e a arte, e que neste mes de novembro, día 23, nos convoca para entre a psicanálise e a arte, ao que estades todos convidados, porque nos gustaría moito contar coa vosa presenza e coa vosa participación. Moitas grazas. Pasa a palabra a Manuel Quintana e logo falará a Carmen Cacheda a continuación. Boa tarde. Ben, xa a presidenta do Consello dou as indicacións casi oportunas para esta actividade. Simplemente subliñar que esta actividade está realizada pola sección de Creación e Artes Visuais Contemporáneas, que está dentro dese ciclo que temos na sección, que é en modo conversa e que en este caso hoxe tocalle a esta xornada dedicada a Manolo Moldes, en Manuel Moldes na memoria. Para min, se tuvera que falar de Manolo Moldes, sería longo e xa, ademais, van a aclararnos, a poñer a súa obra un pouco en cuestión, a descubrirnos partes da súa obra e a que o coñecemento da obra de Manolo Moldes sexa un pouco máis claro a partir de hoxe. Para min, Manolo Moldes era un gran artista co que compartín salas e foi cando a coñecín na época de Atlántica, e tamén, sobre todo, un amigo, unha persoa ca que se podía camiñar. Eu lembro, simplemente como anécdota, que cando recibín un pouco a iniciativa por parte de algún académico de postularme para formar parte da Academia Galega de Belas Artes, había 2 plazas na sección de pintura e preguntei quenes eran os outros nomes que se postulaban. Entón, apareceu algún nome que probablemente me hubiera levado a rexeitar a formar parte da Academia, simplemente por razóns de orden que non veñen agora a conto, pero cando xurde o nome de Manolo Moldes, inmediatamente tiña claro que con Manolo se podía viaxar e se podía compartir unha andaina académica, porque eu estaba seguro de que, ademais, a súa participación
no ámbito da academia iba a axudar a que a academia progresara e que a academia acadase ese pulo de modernidade e contemporaneidade no que todos nos empeñamos a formar parte desa institución. A partir de Manolo Moldes entraron na academia pois xentes como Ignacio Vasallo, como Manolo Paz, como Menchu Lamas, como Dick Matamoro, como Asunta Rodríguez, directora da Galería 30, e creo que a Academia, de alguna forma, virou un pouco a súa cara hasta estar en este momento en unha situación que estimamos que é bastante coherente cos tempos que corren. E en eso eu creo que Manolo Moldes foi unha figura fundamental dentro do pleno e do ámbito da Academia. E como amigo, pois, pouco máis teria que decir que entrañable, digo, solidario, capaz e peculiar, porque Manolo Moldes era ante todo peculiar. Ben, na xornada de hoxe, que a sesión vai na moderar Carmen Díaz Cacheda, pois a viúva de Manolo, mellor que ela nadie podería falar do propio Manolo Moldes, e nos van a acompañar Mariano Hernández de Osorno, Luis Francisco Pérez e Carlos López Bernárdez para ilustrarnos sobre a súa figura. E con isto, quizáis engadir que, como xa dixo a presidenta o día 23 deste mes, no ámbito de esas outras xornadas de entre a e a arte, temos a xornada entre a psicoloxía e a arte que tamén, como volvo a decir, que nos encantaría contar ca vosa presencia. Nada, moitas gracias. Hola, boa tarde a todos os presentes e a todos os que nos siguen por redes, de xeito telemático. Como xa acaban de decir, a actividade sobre Manuel Moldes, que de seguir connosco mañán cumpriría 72 anos, como ti dixeches. Só decir que pensamos que Manuel Moldes é unha das figuras sobranceiras da plástica galega dos últimos 50 anos, que así o testemunha a súa obra, abundante en cantidad, numerosa en temática e variada en formato, movéndose desde a figuración máis arraigada na terra e nos mitos galegos ata a absoluta abstracción, mas sempre sin perder de vista a situación do mundo que lle tocou vivir. Foi un deses artistas que non deixaba de crear desde que comezaba o día e que non deixou de facelo hasta o momento do seu pasamento. Hoxe están con nós tres expertos do mundo da cultura que nos permitirán achegarnos a súa obra a través de distintas épocas do seu traballo e da súa aplicación co mundo da arte. Actividades como a de hoxe sirven para reivindicar e dar a coñecer a súa figura e o seu legado. Estes son os obxectivos da Fundación Manuel Moldes, da que esperamos abrir a sede próximamente, e considero que tamén os obxectivos desta Casa, o Consello da Cultura Galega, cuxo labor é estudiar, protexer e promocionar o patrimonio cultural galego e do pobo galego, patrimonio do que Manuel Moldes, sen dúbida, forma parte. Nada máis, gracias. Ben, moitas grazas, pois damos comezo a sesión da tarde e queda na mesa Carmen Díaz que coordina a sesión